Boa tarde a todos e a todas. Doulles a benvida ao acto de entrega da Medalla de Ouro da Real Academia Galega de Ciencias á Fundación Barrié, unha institución que leva 6 décadas apostando de forma decidida polo progreso educativo, científico, social e cultural de Galicia. Imos comezar saudando os integrantes da nosa mesa presidencial. Temos ao presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, ao presidente da Real Academia Galega de Ciencias, Juan Lema, ao conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, Román Rodríguez, a reitora da Universidade de Santiago, Rosa Crujeiras, reitora da Universidade de Vigo, Carmen García Mateo, ao reitor da Universidade da Coruña, Ricardo Cao, e á presidenta do Consello da Cultura Galega, Dolores Vilavedra. E imos a saudar tamén de forma moi agarimosa a presidenta da Fundación Barrié, a dona Pilar Romero Vázquez Gulías. E, por suposto, ao resto de autoridades, representantes institucionais, académicos, académicas, membros da Fundación Barrié e a todo o público que hoxe nos acompaña neste Paraninfo da Facultade de Historia. Eu son Laura Filloi e é unha honra para min poder conducir hoxe este acto. Un acto no que a Real Academia Galega de Ciencias quere expresar o seu recoñecemento, o seu agradecemento e a súa gratitude á Fundación Barrié con esta medalla de ouro. Unha gratitude que se expresa por unha traxectoria exemplar de compromiso e de mecenado coa ciencia, coa sociedade e coa cultura galegas. Continuamos. Dende a súa creación en 1966, a Fundación Barrié apoiou decididamente a formación de talento, apoiou decididamente a investigación e tamén puxo en valor a cultura galega. Este recoñecemento é especialmente significativo para a Real Academia Galega de Ciencias, que estableceu xa coa Fundación Barrié dende os seus inicios unha estreita colaboración continuada onde se estableceron diferentes iniciativas para poñer en valor a ciencia galega, para darlle visibilidade e tamén darlle visibilidade á excelente labor dos nosos investigadores e investigadoras aquí en Galicia. Agora imos a comezar con un vídeo resumo da historia da Fundación Barrié. Imos a chegarnos ao seu legado. E tamén imos a entender un pouco ese labor que realizou ao longo destas 6 décadas e que segue a realizar para Galicia. Desde sus inicios, la Fundación Barrié ha tenido una convicción clara. Apostar por el conocimiento es apostar por el futuro. Una idea que ha guiado su labor en Galicia durante estos 60 años, con iniciativas que han contribuido a construir nuestro ecosistema científico, tal y como lo conocemos hoy. Galicia, finales de los 60. Recién iniciada su trayectoria, la Fundación impulsa en la Universidad de Santiago de Compostela la creación del Centro de Programación y Cálculo Pedro Barrié de la Maza, en un momento en el que la informática era aún un territorio por explorar. La propia Fundación dona al centro un IBM 1130, un ordenador pionero en su momento, con un coste cercano a 1 millón de euros actuales. La Universidad de Santiago de Compostela, la única existente en Galicia en aquellos momentos, tuvo el privilegio de ser la tercera universidad de España, después de la de Valencia y de la Complutense de Madrid, en poseer un ordenador digital de primera generación en aquellos momentos, un IBM 1130. Esto supuso un gran avance de las nuevas tecnologías en la comunidad autónoma. Esta apuesta que había empezado en la universidad se traslada más tarde a las aulas a través de Telegal, uno de los primeros proyectos en España para formar al profesorado en el uso pedagógico de las nuevas tecnologías. Fueron actuaciones que plantaron la semilla de una nueva generación de talento tecnológico, a la que la Fundación apoya hoy en día a través de The Exponential Fellowship. Este programa de becas conecta a jóvenes desarrolladores gallegos con los espacios donde hoy se está construyendo la innovación tecnológica global, en startups de referencia en Estados Unidos. Pero lo que comienza en los 60 con la informática se extiende en la década siguiente a otras carreras técnicas. El objetivo: conseguir que por primera vez
los estudiantes puedan completar su formación en Galicia sin tener que desplazarse. Así, la Fundación se embarca en la construcción de la Escuela Universitaria de Arquitectura Técnica Pedro Barrié de la Maza, inaugurada en el curso 75 a 76. Y solo 5 años después, hace lo propio con la Escuela Superior de Arquitectura, origen del campus de la Universidad de A Coruña. La Escuela de Arquitectura de A Coruña nació en 1973 gracias al impulso de la Fundación Barrié, quien no solamente construyó y equipó el edificio, sino que además hizo frente al pago de las nóminas del profesorado en los primeros años. En los últimos 50 años, la arquitectura en Galicia se ha visto lógicamente beneficiada por la aportación de arquitectas y arquitectos formados en esta escuela, que han contribuido notablemente a mejorar Galicia en todos los aspectos vinculados a la arquitectura, al urbanismo, la edificación, el paisaje y la rehabilitación. A ese mismo impulso se suma también Vigo, con la Escuela Técnica Superior de Ingenieros Industriales Pedro Barrié de la Maza. Bueno, la escuela fue un centro que nació o se creó para formar profesionales que tenían la misión de liderar el proceso productivo, las industrias de Galicia en el ámbito de la energía, la producción industrial, incluso en el ámbito naval, como elementos motores para que eso realmente se modernizase. La Escuela Superior de Ingenieros Industriales comenzó de forma provisional en 1976 y luego, cuando se construyó, se terminó de construir el edificio donado por la Fundación Barrié de la Maza, en el curso 1984-85 empezamos las clases en el edificio actual. Para hacerse una idea de la magnitud de la apuesta, basta recordar que la inversión en las 3 escuelas superó los 1.000 millones de pesetas de la época, unos 60 millones de euros actuales. Pero todo ingeniero fue alguna vez un niño con curiosidad por la ciencia. Por eso, en los últimos años, la Fundación se ha enfocado en impulsar esa vocación desde edades tempranas. Nacen así iniciativas como la Liga Maker Drone, creada en 2021, en colaboración con el Centro Tecnológico ITG. Es la primera competición en España que involucra a alumnos a trabajar en el desarrollo íntegro de una plataforma dron y a pilotarla en competición. Y lo hacen afrontando un reto social, con exigencias técnicas importantes, con habilidades ya profesionales y orientados a un desarrollo quizá serio, pero que se guía a través de procesos divertidos. El mismo impulso que ha guiado el desarrollo de las enseñanzas técnicas se extiende también al ámbito de las ciencias de la vida y de la salud. Pedro Barrié estaba convencido de que el desarrollo de Galicia debían impulsarlo los propios gallegos a través de la formación y el conocimiento. Surge así en la Facultad de Medicina de la Universidad el Instituto Universitario de Galicia de Ciencias Neurológicas Pedro Barrié de la Maza. Solo un año después, ese compromiso con las ciencias de la vida encuentra continuidad en la creación de los premios de la Real Academia de Medicina y Cirugía de Galicia. El apoyo de la Fundación Barrié fue clave para el desarrollo de los premios de la institución, que fueron capaces de poner un proyecto y visualizar el trabajo en los diferentes hospitales, universidades y demás centros de nuestra autonomía. Y si reconocer la excelencia investigadora es una de las mejores formas de hacer avanzar nuestra ciencia, el punto de partida de ese camino empieza siempre en la vocación. Por eso, desde 2021, la Fundación Barrié impulsa el Summer Undergraduate Fellowship Program, un programa de becas que permite a universitarios gallegos del área de las ciencias de la vida realizar estancias de investigación en algunos de los laboratorios más avanzados del mundo. Para mí, investigar en la UCL fue el primer gran paso que di a investigar en un laboratorio de primer nivel mundial, y en su momento fue muy importante porque fue la primera experiencia que impulsó mi carrera, no solo por el prestigio de investigar en dicho laboratorio, pero también porque me forzó a dar más de mí mismo y también a presentarme con un nivel de madurez científica más alto a la hora de presentarme a futuras oportunidades. El compromiso de la Fundación con las ciencias de la vida adoptó también otras formas de apoyo, desde el respaldo directo a proyectos de investigación, como el programa Diana,
hasta la dotación de equipamiento clave. En el año 1982, la Fundación Barrié donó a la Facultad de Medicina de la Universidad de Santiago una bomba de cobalto. Las opciones de radioterapia entonces eran muy limitadas y aquello supuso un gran avance en el tratamiento de los tumores y alargó la vida a muchos pacientes. El apoyo a la investigación es una apuesta directa por el futuro. Y desde esa convicción, la Fundación ha trabajado siempre para que las personas que investigan puedan hacerlo desde el rigor y calidad. Estou convencido de que a aportación da Fundación Barrié ao estudo e o coñecemento científico da lingua galega foi absolutamente determinante e deixa unha pegada realmente inesquecible no que é a historia da lingua, que, como todas, un instrumento de comunicación continuamente evolucionando. Pero no podemos hablar del patrimonio gallego sin detenernos en la Catedral de Santiago de Compostela, escenario de algunos de los grandes proyectos de investigación impulsados por la Fundación. La reproducción de los instrumentos musicales del Pórtico de la Gloria y, más tarde, la reconstrucción científica del coro pétreo del maestro Mateo. Dos iniciativas que permitieron estudiar desde el rigor una de las obras cumbre del románico gallego y que culminan en 2006 con el proyecto de conservación preventiva del Pórtico de la Gloria. Todo el trabajo de restauración y recuperación del pórtico exigió la presencia de científicos y de técnicos de gran nivel. Ciertamente, la presencia de físicos, de químicos, de biólogos, de petrólogos, de expertos en todo lo relativo a las distintas áreas de conocimiento y desarrollo. Sin ellos no se hubiera podido realizar esta tarea de recuperación y de la policromía y de la conservación también de las propias esculturas. También la edición de publicaciones ha constituido, desde 1972, uno de los ámbitos más relevantes de actuación de la Fundación, consciente del papel esencial del libro como soporte fundamental de la investigación. Muchos de sus más de 500 títulos son el resultado de largos procesos de trabajo académico e investigador promovido por la Fundación, que sin este impulso difícilmente habrían llegado a materializarse. Un ejemplo es la serie Galicia Histórica. Cuando la investigación en historia de Galicia se estaba forjando todavía como una disciplina histórica, la aparición de la Galicia Histórica permitió la publicación de obras rigurosas y de calidad. En estos 60 años, hemos sido testigos de cómo los contextos evolucionan y los proyectos se transforman, pero la misión que los inspira permanece, porque el conocimiento solo adquiere sentido cuando se traduce en oportunidades para las personas. Con esa convicción, nacen las becas de posgrado en el extranjero, una de las contribuciones más notables de la Fundación a la sociedad gallega, con un total de 767 becas otorgadas hasta hoy y una inversión que supera los 57 millones de euros. El programa de becas de la Fundación Barrié ha permitido que cientos de gallegos hayan cursado sus estudios de máster, doctorado y posgrado en centros de referencia a nivel mundial, principalmente situados en Europa y en Estados Unidos, y que con ello han contribuido al desarrollo económico, social y cultural de Galicia. A su regreso, esos becarios han desarrollado trayectorias destacadas en campos como la medicina, la ingeniería, las ciencias sociales o la investigación académica, generando un efecto multiplicador en el tejido profesional gallego. Sin la ayuda de la Fundación no habría podido cursar este máster en la Universidad Internacional del Espacio, y con la importancia que está ganando ahora el sector espacial, hay una generación de gallegos con muchísimo talento preparados para formar parte de esta, y yo quiero ayudarles a que así sea. Y de una de las iniciativas más históricas a una de las más recientes, los premios Fundación Barrié Real Academia Gallega de la Ciencia. El objetivo de estos premios es destacar y visibilizar a los investigadores e investigadoras de Galicia y sus proyectos de impacto internacional. Sobre todo, queremos también transmitir a la sociedad el valor de la investigación, el valor de la ciencia, y con ello fomentar vocaciones científicas. Cada etapa vivida a lo largo de estos 60 años ha traído consigo nuevos retos, en sintonía con una sociedad en constante transformación. Por eso, quienes hoy formamos parte de la Fundación, tratamos de seguir la estera de Pedro Barrié, manteniendo vivos los principios que inspiraron su proyecto, pero sin dejar de mirar al futuro.
Porque creer en la ciencia es creer también en su capacidad para transformarnos y transformar la sociedad. Y es ahí donde todo vuelve a empezar. O vídeo ben nos amosa ese excepcional legado que nos deixa a Fundación Barrié, pero tamén o prometedor futuro que está nas súas mans para impulsar a ciencia galega. Agora, imos a darlle a palabra ao profesor Ángel Carracedo, toda unha referencia da ciencia galega, pero tamén da ciencia internacional. A súa presenza hoxe aquí é extraordinariamente significativa porque foi beneficiario dunha bolsa da Fundación Barrié nos inicios da súa traxectoria científica. Isto demóstranos o importante que é apoiar o talento mozo, o importante que é apoiar os investigadores e investigadoras novos cando están comezando. Así que o profesor Carracedo o que nos mostra, o que nos amosa é ese apoio da Fundación Barrié á ciencia galega. Sen máis, profesor, cedolle a palabra. Boas tardes a todos. Primeiro, disculpádeme porque eu son moi despistado e moitas veces cheguei tarde aos sitios, pero nunca me confundira de hora e de lugar. E pensaba que era 7:30 en Fonseca. Pero bueno, aquí estou, que menos mal que cheguei a tempo para decir unhas palabras breves. Primeiro, facer un recordatorio do que significou para mí a Fundación Barrié e logo contar tamén que significou a Fundación Barrié para a ciencia e moito máis que para a ciencia, pero neste contexto da Real Academia de Ciencias vou me referir máis á ciencia en Galicia. Vou contar unha historia moi breve, que eu cando rematei os estudos de medicina pensei en facer investigación, gustaba máis xenética, gustaba medicina legal, eu que era moi bo posto no MIR, podía escoller calquera especialidade, pero daquela, agora cambiei, dábame moita pena os doentes, sufría moito. Pensei dedicarme a investigación, a xenética, contra a opinión do meu pai. Non existían daquelas becas de posgrado da Fundación Barrié, pero o meu pai traballaba no Banco Pastor de Santa Comba e os fillos de empregados dábanos unha axuda para cando tiñamos boas notas. Eu o que vin anunciado másters, como fan tantos rapaces hoxe en día, nunha universidade moi prestixiosa que é a Universidade de Uppsala en Suecia. Para mí era un sono porque pedín ir a facer un máster de técnica de separación bioquímica, ali descubríranse todas as técnicas de separación bioquímica, a electroforesia, a cromatografía, o light scattering, a ultracentrifugación, e un máster de xenética. Admitiron menos 2, pero costaba moitos cartos. Eu ocorriu-me escribirlle ao que era entonces director da Fundación Barrié unha carta explicándolle a miña situación. El contestoume con outra carta dicindo que cando recibira eu esa carta tiña aberto unha conta corrente no Banco Pastor para que cumprira os meus sonos e fora un bo científico e un bo investigador. Claro, aquilo cambiou unha vida. Fun a Suecia, aprendín, sobre todo conseguín enfrentarme a un reto do cambio dun mundo diferente, veume moi ben, non únicamente para aprender, sino realmente para un desenvolvimento como persoa e para enfrentarme a cousas que sempre todo me fora daquela moi fácil e de repente foi moi difícil para min. Aquel home era Pedro Arias Díaz de Rábago, e sempre quedei en débida ca Fundación Barrié desde aquela. Pouco despois creáronse as becas de posgrau que beneficiaron, como se contou aquí, a tantísimos estudantes. Xa máis adiante, isto supuso tamén un ponto de inflexión de parte do meu grupo, tamén ocorríoseme, necesitaba para un grande proxecto que era o desenvolvemento da farmacoxenética, necesitaba investimento. E tamén pedinlle a Fundación Barrié, xa da man de José María Arias, que foi un gran mecenas para moita xente.
El acolleu a iniciativa, fundouse un proxecto que se chamou Proxecto Diana, que foi o que representou un salto cualitativo dentro do que foi o meu grupo, porque foi unha doación sempre pensando na transferencia. José María tiña unha teima grandísima que era non solamente facer investigación, sino conseguir que esa investigación chegara ao tecido productivo do país. Para ele isto é moi importante. Desesperáballe ver como tiñamos moitas outris pequenas, pouco especializadas, e loitaba sempre porque houbera unha outri común, especializada, forte, tomando exemplo de moitas institucións do Reino Unido, que tamén tratamos de achegar aquí, que se siguen tratando de achegar aquí como exemplo de transferencia. Non tiña moito sentido que tiveramos xente en todas as estructuras anunciando que proxectos de investigación tiñamos, sigue sendo así, multiplicado por 8 ou 9. Recibimos alertas de que proxectos hai, todo se triplica, e loitaba moito por esa idea, que eu tamén fixen miña, dixen eu temos que loitar porque isto teña un cauce moito máis lóxico, moito máis colaborativo, que en vez de ser competencia, sea moito máis colaboración con outras máis especializadas. Bueno, eu xa vos digo que para min foi tan importante, pero como para min foi para moitos outros. E non únicamente no ámbito da ciencia. Isto tamén é extensible a outros moitísimos partes como as artes, a cultura. Foi realmente o que representou o que fixo a Fundación Barrié, foi algo importantísimo para toda Galicia e particularmente para todo o que foi a investigación en Galicia. Sigue sendo. Eu teño a honra de estar agora no Padroado, que para min sempre é un momento de aprender. Contribuo de cando en vez que a miña opinión, pero realmente cos cartos que se teñen, que desgraciadamente disminuíron por unha serie de avatares financieros non sustos de todo, que tamén sufriu moito toda a familia Barría e particularmente José María, pois síguese apostando por desenvolver Galicia, é un exemplo o que se está facendo de como se escolle o talento, que temos que aprender tamén desde a parte da universidade ou de parte da investigación, ver como se selecciona sempre a xente millor, que son realmente rapaces extraordinarios. Decirvos que isto, o impulso desa transferencia, e moitas máis cousas como apoio de outras actividades científicas, fan para mí que a Fundación Barrié sea absolutamente merecedora desta medalla de ouro da Real Academia de Ciencias, porque realmente creo que é unha das institucións que máis se apoiaron e siguen apoiando todo o que é o desenvolvimento da ciencia en Galicia, e por iso eu e todos os colegas da Academia estamos realmente moi agradecidos, e esperemos que isto continue por moitos anos e que sigades conseguindo talento, fomentando talento, traendo talento para Galicia, e nada máis que palabras de agradecimento. Nada máis. Moitas grazas. Unha historia moi inspiradora que nos comentou agora o profesor, sobre todo un exemplo indiscutible dese apoio que a Fundación Barrié leva facendo ao sistema universitario galego e o talento galego ao longo destas 6 décadas. Agora imos a cederlle a palabra á reitora da Universidade de Santiago, a Rosa Crujeiras, en representación das 3 universidades públicas galegas. Adiante, reitora. Señor presidente da Xunta de Galicia, señor presidente da Real Academia Galega de Ciencias, señor conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, reitor da Universidade da Coruña, reitora da Universidade de Vigo, presidenta e representantes da Fundación Barrié, académicas e académicos, autoridades, señoras e señores, é para min unha verdadeira honra tomar a palabra neste acto en nome das 3 universidades públicas do Sistema Universitario de Galicia para expresar o noso máis sincero recoñecemento e a nosa fonda satisfacción pola concesión da medalla da Real Academia Galega de Ciencias á Fundación Barrié.
Comezo co agradecemento á Real Academia Galega porque hai recoñecementos que distinguen unha traxectoria, pero outros, ademais, simbolizan unha maneira de entender o progreso, e este é un deles. Porque recoñecer hoxe a Fundación Barrié é recoñecer unha convicción que compartimos plenamente as universidades, que o coñecemento constitúe o patrimonio máis valioso dunha sociedade, que a ciencia é un ben público indispensable para o desenvolvemento económico, social e humano, e que o talento é a forza transformadora que fai posible o progreso. Galicia é unha terra cunha profunda identidade cultural, construída aos longos dos séculos, arredor da lingua, da creación e do saber, mais esa identidade tamén se expresa na súa capacidade para producir coñecemento, para innovar e para contribuir desde a investigación e a ciencia á comprensión e á transformación do país. As universidades somos herdeiras desa tradición e fomos conformando un sistema universitario moderno, comprometido coa igualdade de oportunidades, coa excelencia, coa investigación e coa transferencia do coñecemento á sociedade. Mais sabemos ben que o progreso científico nunca é o resultado do esforzo dunha soa institución. A ciencia constrúese en comunidade, require de alianzas, de confianza e dunha visión compartida. Require tamén institucións que comprendan apoiar a investigación e as persoas que a fan posible. É unha das decisións, ademais, que máis intelixentes que pode adoptar unha sociedade. Neste compromiso, a Fundación Barrié ocupa un lugar absolutamente destacado. Ao longo de décadas, de 6 décadas nada menos, soubo manter unha aposta sostida pola educación superior, pola investigación e, sobre todo, polas persoas, porque detrás de cada avance científico hai sempre unha historia persoal, de curiosidade, de esforzo e de perseveranza. Hai talento, e o talento para desenvolverse plenamente, e acabamos de ver un exemplo, precisa oportunidades. Por iso poucas iniciativas representan mellor a visión da Fundación Barrié que o histórico programa de bolsas. O mellor talento galego puido acceder ao programa e chegar ás mellores universidades e centros de investigación do mundo. Todo ese talento levou consigo a capacidade, o esforzo e a ilusión dunha xeración tras outra, pero tamén a confianza dunha institución que soubo apostar por elas e por eles antes mesmo de coñecer os seus futuros logros. Ese é probablemente o maior valor das iniciativas da Fundación. Non financian únicamente estudos ou proxectos de investigación, invisten nas persoas, confían no talento, construen liderado científico, abren horizontes internacionais e contribúen decisivamente a formar unha comunidade de profesionais e persoal investigador que enriqueceu Galicia co coñecemento adquirido nos mellores ámbitos académicos internacionais. Moitos deses bolseiros e bolseiras regresaron, afortunadamente, ás nosas universidades, aos nosos hospitais, aos nosos centros de investigación e ás nosas empresas. E outros desenvolven hoxe carreiras de excelencia en institucións de referencia internacional, converténdose tamén en embaixadores da capacidade científica de Galicia. En todos os casos, forman parte dun patrimonio colectivo do que temos que sentirnos moi orgullosas e moi orgullosos. Porque unha sociedade avanza cando é capaz de identificar, de formar, de atraer e de reter talento, e poucas políticas producen un retorno social tan extraordinario como aquelas que apostan pola educación e polo coñecemento. Ao longo destes anos, as universidades públicas compartimos coa Fundación Barrié proxectos, iniciativas e unha mesma confianza no poder transformador do coñecemento. E máis agora nun momento histórico no que afrontamos desafíos de enorme complexidade, dende a saúde global ata a intelixencia artificial, o cambio climático, a sustentabilidade ou a transformación demográfica, nunca foi tan necesario fortalecer o ecosistema científico do noso país. E iso significa apoiar a investigación, significa fortalecer as universidades, significa crear oportunidades para as novas xeracións e significa confiar no talento e no coñecemento. Por iso, a medalla que hoxe concede a Real Academia Galega de Ciencias recoñece unha institución, pero tamén recoñece unha forma de entender Galicia. Unha Galicia que aspira a competir
polo coñecemento e dende o coñecemento, e que entende que investir nas persoas é a mellor garantía de futuro. Así que en nome das 3 universidades públicas de Galicia quero expresar á Fundación Barrié o noso máis sincero agradecemento polo seu compromiso permanente coa educación, coa investigación e coa excelencia. Grazas por acreditar no talento galego, por abrir camiños para tantas xeracións de estudantes, de investigadoras e investigadores. Grazas por contribuir coa súa visión e coa súa xenerosidade a facer de Galicia un país con máis coñecemento, máis ciencia e máis futuro. Parabéns por esta medalla plenamente merecida. Moitas grazas. Moitas grazas, reitora, pola súa intervención. Chegamos agora ao corazón mesmo deste acto, pero antes de entregar esa medalla de ouro, imos ya ceder a palabra ao presidente da Real Academia Galega de Ciencias, ao profesor Juan Lema. Non podo falar sentado, entón son moitos anos de profesor. Autoridades da mesa presidencial, señora presidenta e membros do patronado da Fundación Barrié, autoridades académicas e académicos da Real Academia Galega de Ciencias, representantes das institucións, da cultura, das empresas, da sociedade galega, señoras e señores, amigas e amigos. Acabamos de ver o vídeo o resumo dunha mostra clara e elocuente do labor desenvolvido pola Fundación Barrié ao longo destes anos. Creo que é impresionante. Unha trayectoria que fala por si mesma e que deixa constancia dunha contribución excepcional á vida cultural, educativa, social e científica de Galicia. Esta pegada foi expresada tamén hoxe con especial forza nas palabras do profesor Ángel Carracedo, como representante dos bolseiros e bolseiras da Fundación, en a intervención da reitora da Universidade de Santiago de Compostela en nome das 3 universidades públicas galegas. As súas intervencións puxeron rostro, memoria e experiencia a unha realidade compartida. Este acto ten un significado que va máis aló da entrega dunha distinción académica. A medalla de ouro, esta medalla creada expresamente para a Fundación Barrié, nace da Real Academia Galega de Ciencias, pero quere expresar o recoñecemento de Galicia a unha institución que durante décadas subo poñer os seus recursos, a súa visión e a súa capacidade de iniciativa ao servicio do país. Entrégase, ademais, nun momento especialmente significativo, no que na Fundación Barrié cumple 60 anos ininterrumpidos de mecenazgo en Galicia. 6 décadas de apoio sostido á educación, á cultura, á acción social e, de xeito moi singular, á ciencia e á investigación. Non é exagerado afirmar que, históricamente, a Fundación Barrié é a institución civil que máis contribuiu ao progreso da ciencia e investigación en Galicia. A ampla presencia neste paraninfo de representantes das institucións, das universidades, da cultura, da economía, da ciencia, de todos os estamentos da sociedade, reflicte precisamente ese sentimento compartido. Hoxe recoñecemos unha trayectoria exemplar, pero tamén unha maneira de entender o compromiso con Galicia, confiar no talento, apostar pola educación, impulsar a investigación, coidar a cultura e contribuir con xenerosidade e visión de futuro ao progreso colectivo. Para comprender o avance deste recoñecemento, compre lembrar as persoas que estiveron á frente desta fundación ao longo da súa historia e que fixeron posible a continuidade dun proxecto singular. En primeiro lugar, don Pedro Barrié de la Maza, o seu fundador e primeiro presidente, un home cunha trayectoria espectacular, unha extraordinaria capacidade para xerar riqueza, impulsar iniciativas empresariais e contribuir á modernización económica de Galicia. Pero a grandeza da súa figura reside tamén na maneira en que entendeu o destino desta riqueza, como un legado para Galicia, orientado á educación, á cultura, á investigación, á acción social e ao desenvolvemento do país. Este legado tivo unha continuidade decisiva en dona Carmela Arias de Díaz de Rábago, figura esencial na consolidación e proxección da Fundación Barrié. A súa dedicación á institución foi moito máis alá da responsabilidade formal da presidencia. En 1981, doou en vida a súa fortuna persoal á Fundación,
nun xesto que expresa con especial forza a súa identificación co legado de don Pedro Barrié e co Servicio de Galicia. Resulta especialmente significativo lembrar que no ano 2000, neste mismo Paraninfo, dona Carmela Arias foi investida académica de honra da Real Academia Galega de Ciencias. Aquel acto constituíu o primeiro recoñecemento da Academia ao apoio da Fundación á Ciencia, a Cultura e o Desenvolvemento de Galicia. Lembramos con admiración e gratitude a don José María Arias Mosquera, anterior presidente da Fundación, que creeu firmemente no valor da educación, no desenvolvemento do talento e na formación de calidade como ferramentas para transformar a sociedade. Baixo a súa presidencia, a Fundación reforzou a creación de oportunidades e mantivo vivo o espírito dun mecenado comprometido co futuro de Galicia. A esa visión sumou unha especial sensibilidade pola recuperación do patrimonio. Entre as iniciativas impulsadas neste período destaca de maneira emblemática a restauración do Pórtico da Gloria, exemplo da capacidade da Fundación para unir rigor, compromiso cultural e servicio ao país. E queremos recoñecer, por suposto, a labor da actual presidenta, dona Pilar Romero Vázquez de Ulías, e do seu equipo. Nunha etapa na que a Real Academia Galega de Ciencias intensificou a súa relación coa Fundación Barrié e abriu un tempo de colaboración máis estreita e máis ambiciosa. Esa colaboración ten unha expresión especialmente relevante nos premios de investigación Fundación Barrié RAC, que permiten recoñecer a mellor ciencia que se fai en Galicia, poñer en valor o traballo dos nosos investigadoras e investigadores, destacar a calidade dos seus resultados e transmitir á sociedade un mensaxe fundamental de que Galicia ten ciencia de primeiro nivel, ten talento, ten capacidade e ten futuro. Esta continuidade institucional permite entender mellor o sentido da medalla que os entregamos. Non recoñecemos só a unha entidade, senón unha trayectoria construída ao longo de varias xeracións. A Fundación Barrié soubo exercer un mecenazgo moderno, eficaz e profundamente comprometido con Galicia. No ámbito universitario, científico, cultural e social, a súa contribución tivo unha importancia singular. A Fundación entendeu que a ciencia non medra illada, precisa universidades fortes, institucións sólidas, cultura, empresas innovadoras, sociedade civil activa e unha cidadanía que confíe no coñecemento. Esa visión ampla é precisamente a que a Real Academia de Ciencias quere reconocer hoxe. Nun momento en que Galicia afronta desafíos decisivos dende a transición ambiental e digital ata a retención e atracción de talento, desde a innovación industrial ata a cohesión social, o exemplo da Fundación Barrié conserva plena actualidade. O seu percorrido lémbranos que o futuro non se improvisa. Constrúese con educación, con investigación, con cultura, con colaboración institucional e cunha confianza sostida nas capacidades das persoas. En nome da Real Academia Galega de Ciencias, quero agradecer á Fundación Barrié o seu labor constante, a súa confianza na ciencia e no seu compromiso coa universidade, a súa defensa da cultura e a súa vontade de servir a Galicia. Agradecemos tamén aos seus responsables, ao seu padroado, aos seus equipos e a todas as persoas que ao longo do tempo fixeron posible esta obra colectiva. Hoxe recoñecemos unha institución, pero tamén unha maneira de entender Galicia, unha Galicia que non se conforma, que aposta polo talento, que valora a educación, que respecta a cultura, que impulsa a investigación e que sabe que o futuro se construe con coñecemento, responsabilidade e con xenerosidade. Moitas grazas. Moitas grazas, presidente. Agora sí, imos a proceder á entrega desa medalla de ouro da Real Academia Galega de Ciencias á Fundación Barrié, que vayan pasando o presidente da Real Academia Galega de Ciencias, Juan Lema, e a vicepresidenta Alicia Estevez Toranzo. E agora chamamos a presidenta da Fundación Barrié, dona Pilar Romero Vázquez Bulías, e a directora Carmen Arias Romero.
Moitas grazas. Coa entrega desta medalla de ouro a Real Academia Galega de Ciencias quere recoñecer unha traxectoria excepcional ao servizo de Galicia e o que nos queda claro é que a Fundación Barrié xa forma parte da historia recente do progreso do noso país. Agora escoitaremos o discurso de aceptación deste recoñecemento que pronunciará a directora da Fundación Barrié, Carmen Arias Romero. Directora, ten vostede a palabra. Excelentísimo señor presidente de la Xunta de Galicia, excelentísimo señor presidente de la Real Academia Galega de Ciencias, excelentísimo señor conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades y Formación Profesional, excelentísimos señores rectores magníficos de las 3 universidades gallegas, excelentísima señora presidenta del Consello de Cultura Galega, excelentísimos e ilustrísimos señores académicos, autoridades, señoras y señores, queridos amigos. Para una institución, pocas satisfacciones son comparables con la de ser reconocida por parte de quienes inspiran la mayor admiración y respeto. Y por ello, recibir hoy en este edificio cargado de historia la medalla de oro de la Real Academia Galega de Ciencias supone para nosotros un inmenso honor y una enorme alegría. Y lo es todavía aún más al coincidir con un momento tan significativo en la historia de la Fundación que, como bien decía el presidente de la Academia, este año celebra su 60º aniversario. 60 años. Son apenas un instante en la vida de una fundación que nació pues, con vocación de permanencia y con la ilusión de contribuir al progreso de Galicia y a través de ella contribuir al progreso de España. Durante estos años hemos trabajado con una enorme entrega y nunca nos hemos alejado de la visión y de los valores que inspiraron en su día a nuestro fundador, a don Pedro Barrié de la Maza. Don Pedro sostenía que el futuro de Galicia debíamos construirlo los propios gallegos y que nuestro esfuerzo no debía limitarse a dar respuesta a las necesidades del presente, sino también anticiparse a las exigencias del futuro. Don Pedro entendió también que para que una sociedad moderna pueda avanzar es imprescindible una adecuada investigación científico-técnica, tanto básica como aplicada, y que para que ella pueda llevarse a cabo es fundamental apoyar y crear centros en donde los investigadores puedan trabajar con las necesarias garantías y donde sea alentada la búsqueda de valores. Y es en ese contexto donde la Fundación ha desarrollado una importante labor principalmente desde una doble vertiente, ¿no? Por un lado, apoyando la formación de miles de jóvenes gallegos a través de la concesión de becas, ayudas al estudio, y por otro, colaborando con universidades, con centros de investigación, con instituciones científicas y culturales para la construcción y mejora de infraestructuras, la dotación de equipamientos, el desarrollo de proyectos de investigación, la edición de publicaciones, en definitiva, la creación de ecosistemas en donde el conocimiento pueda generarse, compartirse y, lo que es más importante, transformarse en progreso para la sociedad. La apretada relación de actividades que acabamos de ver en el vídeo, aunque no tiene en modo alguno carácter exhaustivo, sí que permite hacerse una idea del balance de nuestra actuación. Una actuación que, por otro lado, no podemos calificar como propia porque es de toda Galicia. De sus investigadores, de sus estudiantes, de sus profesores, de sus empresarios, de sus profesionales, de sus artistas, de sus artesanos. Es decir, es la contribución de todos los gallegos, lo que don Pedro quería. Y es más, cuando contemplo esta sala, esta solemne sala, realmente también veo la historia de la propia Fundación, ¿no? Porque muchos de los aquí presentes, como nuestro querido Ángel Carracedo, han formado parte de ella en algún momento de sus vidas, ¿no? Ya sea como representantes de instituciones o como investigadores o como estudiantes que en su día recurrieron a nosotros con un sueño y con muchísimas ganas de crecer. Esas historias son muy difíciles de plasmar en un vídeo, pero créanos que realmente son mucho más importantes para nosotros
que cualquier cifra que hayamos podido mostrar en ese pequeño resumen. Pero queda mucho por hacer. Realmente cada etapa plantea nuevos retos, pero si algo puedo decirles es que la ilusión permanece intacta, yo diría incluso que acrecentada, porque si la experiencia nos ha enseñado algo, es que ese camino iniciado hace 60 años tiene una dirección muy clara y cada generación está llamada a recorrer un nuevo tramo de ese camino. Y es por ello que esta distinción supone para nosotros no solamente un estímulo para seguir trabajando, sino también un reconocimiento a todas aquellas personas que nos han ayudado a avanzar en ese camino, el camino que inició don Pedro, y que tras él supieron continuar con idéntica visión y compromiso doña Carmela Arias y Díaz de Rábago y don José María Arias Mosquera, cuya memoria aprovecho para recordar con especial cariño, y que hoy recorre con la misma entrega su esposa, doña Pilar Romero, al frente de la Fundación. Que esta distinción proceda de la Real Academia Galega de Ciencias, puedo decirles que añade, aún si cabe, un valor más especial para nosotros, ¿no? Porque realmente representa pues, el reconocimiento de una institución que simboliza la excelencia científica en Galicia y, lo que es más importante, representa el reconocimiento de todos aquellos que han consagrado su vida al avance del conocimiento. Y ya que decirles, el recibirla precisamente aquí, en Santiago de Compostela, ciudad universitaria por excelencia y testigo de tantas y tantas iniciativas que ha desarrollado la Fundación a lo largo de los años, pues añade un significado realmente emotivo para nosotros. Y por todo ello, me gustaría expresar nuestro más profundo agradecimiento a esta Real Academia, muy especialmente a su presidente, a don Juan Manuel Marrodicio, y a todos sus académicos, no solamente por la enorme generosidad que hoy nos demuestran, sino también por su magnífica labor en favor de la ciencia y del progreso de nuestra tierra. Puedo decirles que... Bueno, me emociono. Puedo decirles que recibir esta medalla de oro para nosotros supone una inmensa gratitud, pero también una enorme responsabilidad. Una inmensa gratitud hacia todas las personas que nos han acompañado a lo largo de estos años y una enorme responsabilidad hacia las generaciones que vienen, porque sentimos el deber de entregarles una Galicia mejor que la que nosotros recibimos. Y ya voy a terminar porque me emociono mucho. Simplemente me gustaría expresar mi más profundo agradecimiento a todos ustedes, queridos amigos, por habernos acompañado en este acto que para nosotros, como pueden ver, será inolvidable. Muchas gracias. Moitas grazas, directora. Quedome con iso que dixo de que a ilusión permanece intacta, non? Que é importante para seguir traballando para o futuro de Galicia. Se algo nos pode quedar claro deste acto é que a Fundación Barrié nestas 6 décadas de traxectoria contribuiu a formar xeracións, contribuiu a impulsar a investigación de excelencia, a fortalecer o noso sistema universitario. Este acto é un recoñecemento, unha gratitude, un agradecemento a todo ese traballo, un traballo constante para conseguir unha Galicia máis culta, máis capaz e máis preparada para os desafíos de futuro que creo que son moitos. Agora, imos xa cara ao peche deste acto e por iso imos a ceder a palabra ao presidente da Xunta de Galicia, don Alfonso Rueda.
Moitas gracias, moi boas tardes a todas e a todos. Reitora da Universidade de Santiago, presidente da Real Academia Galega de Ciencias, autoridades que me acompañan na mesa, presidenta e directora da Fundación, membros do Padroado, académicos da Real Academia Galega de Ciencias, autoridades civiles e militares, señoras e señores. En primeiro lugar, moitísimas gracias á Real Academia Galega de Ciencias por convidarnos tanto o conselleiro responsable da investigación e da ciencia na Xunta de Galicia como a mí mesmo a participar nun acto emotivo, porque tamén ten unha parte emotiva que sempre os fai incluso máis bonitos, pero moi trascendente por moitísimas razones. Esta entrega desta medalla de ouro. A ciencia, xa se dixo aquí, é a que permite que unha terra avance, que a nosa terra avance. E é clave para moitísimas cousas, empezando polo noso desenvolvemento económico, social, desenvolvemento como persoas, o desenvolvemento, en definitivo, o avance de calquera sociedade. E a ciencia, e hai xente que o sabe aquí moitísimo mellor que a min, ten moitísimas caras, que significa moitísimas cousas, pero todas elas, si as facemos ben, si se fan ben, levan a ese progreso, a ese desenvolvemento o que me acabo de referir. Ciencias son, sen ninguna dúbida, e está aquí o doctor Carracedo, entre outras persoas con moitísima autoridade na materia, son os avances en medicina para previr e tratar mellor os problemas de saúde, problemas que hai non demasiado tempo, algúns deles parecían moi difíciles ou imposibles de tratar e agora a súa curación, o seu tratamento son unha feliz realidade. Ciencia é aproveitar as oportunidades da tecnoloxía, desa tecnoloxía que avanza de xeito vertixinoso, para ofrecer mellores servizos a todas as persoas, especialmente as que máis as necesitan, as persoas dependentes, as persoas maiores, a todos aqueles que ven no avance da ciencia unha oportunidade para mellorar a súa calidade de vida. Ciencia é tamén dotar as nosas empresas, as empresas galegas, dos últimos equipamentos para facelas máis competitivas nun mundo cada vez máis competitivo. E ciencia é, por exemplo, por poñer un exemplo concreto para aterrizalo en tantos que se podría facer, adiantarnos a posibles catástrofes naturais, agora que, por desgracia, volven a estar tan de actualidade, e para ter maior capacidade de reacción. Todo eso é ciencia, polo tanto, investir en ciencia é investir en futuro. E traballar para avanzar cara a unha Galicia máis forte, máis competitiva e máis preparada para todo o que está por vir. Apostar pola ciencia e pola innovación, polo tanto, ten que ser un obxectivo de país, un obxectivo de todos nós, cada un no seu lugar, coas súas obrigas, coas súas capacidades, pero un obxectivo común. Iso é tanto como decir que hai que remar na mesma dirección. Remar na mesma dirección teñen que facer os expertos, os científicos, empezando polos que forman parte desta academia, as administracións e as universidades, algo absolutamente fundamental. Por suposto, tamén o sector privado, esa transferencia de coñecemento da que tanto falamos, esa retroalimentación que ten que ser tan importante, as empresas que deben impulsar xunto coas administracións, xunto coas universidades, ese I máis D máis I, I máis G máis I, o noso I máis G máis I, e que entidades como a Fundación Barré contribuyen tanto a que sexa posible. Con esta medalla, por lo tanto, quería referirme ao gran protagonista de hoxe, a Fundación Barré, réndese homenaxe a unha entidade que leva efectivamente décadas, tanto como 6 décadas, 60 anos, investindo no máis valioso que temos, no que fai posible todo o demais. O talento, o coñecemento, a capacidade de esforzo, de superación e de estudo das persoas, dos galegos e das galegas. A Fundación Barrié é todo un emblema de Galicia, se me permite, un orgulloso emblema de Galicia. Solo unha visita á súa página web, ver este vídeo, que creo que é un perfecto resumo, ver as novas que reflite os medios de comunicación sobre a súa actividade, deixa claro os seus obxectivos dende o inicio. É moi fácil saber a que se adican polos seus resultados. Mellorar as condicións económicas e sociais de Galicia a través da promoción do coñecemento, a través da promoción da ciencia. Accións sociais, promover a cultura, o patrimonio, con accións espectaculares. Creo que o do Pórtico da Gloria é todo un emblema, coñecido e motivo do orgullo en todas partes,
pero sobre todo e especialmente con ese firme compromiso coa ciencia, coa educación que hoxe é recoñecido. Fundación Barré entendeu desde o principio que apostar pola educación e pola investigación era apostar por eso, polo noso avance, polo noso desenvolvemento, e soubo, eso non é nada sinxelo, identificar as necesidades en cada momento, ir evolucionando según evolucionaba e avanzaba Galicia e adaptarse a elas para darlles resposta e para ser actor decisivo. Centos de estudantes, de investigadores, de profesionais atoparon na Fundación, eu creo que todos coñecemos a alguén que tuvo unha enorme oportunidade, o profesor Carracedo é un perfecto exemplo, pero hai moitísimos máis de persoas que viron nese empuse, nesa oportunidade que lles daba a Fundación Barrié para coller impulso e poder chegar moi lonxe, formarse e poder desenvolver todo o seu potencial, que de outra maneira, o mellor, houbera sido moito máis difícil e ás veces imposible, o mellor non o houberan intentado. Por lo tanto, todas esas persoas que decía a reitora que puderon desenvolverse moitas esas cales, é certo, volveron a Galicia cunha mellor formación, con máis prestixio e con máis capacidade para aportar todo o que aprenderon, todo o que sabían, todo o que se esforzaron, debenlle a Fundación Barré e a través deles todos nós moitísimas cousas. Por tanto, moitísimas gracias por ser ese exemplo tamén de Galicia calidade que tanto nos enorgullece. Na Xunta temos claro o gran potencial que ten Galicia no eido científico. Está á vista e, ademais, é un potencial en progresión. A nosa obriga é facer todo o posible para seguir fortalecendo. Co plan de investigación, 1.300 millóns de euros ata o ano 2027, coa creación dunha fundación que arrinca xa, que pretende alosar, acubillar a científicos de primeiro nivel, atraer talento, atraer financiamento, levar o compromiso das administracións e tamén das entidades privadas para facer unha investigación, un I+D+I en Galicia de primerísima calidade, que non teña que envesarlle nada a ninguén, ao contrario, que sea espello para outros moitos lugares. Ou coa nova estrategia de biotecnoloxía, presentábamosla hai moi poucos días, que busca consolidar Galicia nun sector tan estratégico en no que temos tanto avanzado e tantos motivos de orgullo. Estamos a ver os froitos. Imos a coller unha das 19 fábricas de inteligencia artificial que van existir en Europa. Acabamos de captar 12,5 millóns de fondos europeos para proxectos de compra pública innovadora, no que imos moi avanzados e estamos obtendo, creo que, grandes resultados, e estamos a vanguarda, gracias aos nosos investigadores e investigadoras, aos nosos científicos, en eidos da saúde tan importantes ahora mesmo como a oncoloxía, e imos ter orgullo, eu agardo que este mesmo ano, de ter o primeiro acelerador, primeiro centro de protonterapia na sanidade pública en España. Todos aquí presentes, e remato xa, temos claro que a Galicia do futuro ten que ser unha Galicia máis innovadora, máis sostible, máis competitiva e máis moderna. Se mo permiten, por resumirlo nunha palabra, máis científica no mellor sentido da palabra ciencia. Creo que imos polo bo camiño, pero isto non quere dicir que nos podamos conformar nun sector tan competitivo donde todo o mundo está movéndose e onde todo o mundo quere avanzar. Por lo tanto, imos seguir necesitando de todas as mans, dese remar na mesma dirección ao que antes me refería. E por iso a Fundación Barré vai seguir sendo un elemento imprescindible e queremos seguir contando, por suposto, con todos eles. Moitísimos parabéns á Fundación por este recoñecemento. A propia comunidade científica, os que máis saben deste asunto, recoñecen toda esa trayectoria, todos eses anos de servicio a nosa Galicia. Gracias por impulsar o talento e a ciencia en Galicia. Gracias por saber en cada momento o que había que facer, o que era máis necesario, onde era necesario escoller para acertar sempre entre tantas peticións e tantas necesidades que, ademais, iban crecendo, según iba crecendo o prestixio da Fundación, estou seguro. Esta medalla, neste aniversario, despois de tantos anos, creo que un agasallo, un recoñecemento perfecto que acabamos de ver que se recolle dun modo sentido, que como hai que recoller as cousas que de verdad merecen a pena. E gracias, por suposto, á Real Academia Galega de Ciencias, decía, por esta invitación e, sobre todo, por este traballo,
por seguir entendendo que darlle prestixio, darlle realce, darlle difusión á ciencia que se fai en Galicia é sempre unha aposta ganadora, este ano con a Fundación Barrié, todos os anos acertando con que máis se esforza, máis acerta e máis axuda o conxunto da nosa sociedade. Moitísimas gracias. Moitas grazas, presidente. O que nos queda claro que investir en ciencia é investir no futuro. Concluímos así o acto de entrega da Medalla de Ouro da Real Academia Galega de Ciencias á Fundación Barrié. En nome da Academia, moitísimas grazas a todas as autoridades, representantes institucionais, académicos, académicas, membros da Fundación Barrié e o resto do público que nos acompañou esta tarde. Moitísimas grazas e que pasen boa tarde o que queda dela.